Pasou unha década dende que Cambados comezou os trámites para darlle forma ao seu Plan Especial de Ordenación Portuaria de Tragoves-Santomé, un documento fundamental para o futuro do municipio que ven de ser aprobado por unanimidade en pleno. É un fito importante polo tempo que leva de tramitación, pero tamén polo que ven a significar, porque gracias a este plan urbanístico, plan de ordenación do Porto, pois veñense a delimitar e a definir todos os espacios que existen dentro da área portuaria e clasificalos en función dos seus usos e das súas condicións de edificabilidade. O que se traduce nunha base para o asentamento de novas industrias ou a ampliación das que xa hai. Vai permitir que as empresas que queiran implantarse ou ampliar, que xa estén instaladas aquí e queiran ampliar a súa actividade, pois teñan unha regulación ben clara para saber a que poden aspirar e que poden facer e que investimentos acometer. Tamén é importante porque había algunhas actividades que estaban en solo de dominio público marítimo terrestre, fora da zona portuaria, e agora pasan a estar incluídos dentro da zona portuaria, co cal a súa situación se estabiliza, se regulariza. O alcalde lamenta a demora en conseguir chegar ata aquí con multitude de atrancos e contratempos, rexita as críticas do PP que acusou o goberno local de ser o culpable da tardanza. Fomos moitas as administracións implicadas e ás veces é difícil facelas coordinar e coincidir entre todos. É certo que estaban implicadas as administracións do Estado, a administración autonómica e nós como administración local. Pero me parece injusto que o PP nos culpe a nós, porque os últimos meses, particularmente os últimos meses, estuvo o plan de urbanismo para portos e de portos para urbanismo. É dicir, son dúas ramas da mesma árbore, son dúas administracións da Xunta de Galicia. E nós o que estábamos era recibindo para enviarlle outro. Coa tramitación do plan especial xa superada, queda desbloqueada a situación do mercado de abastos. O goberno local aposta por unha rehabilitación do actual edificio fronte ao proxecto que no seu día lanzara o PP. O proxecto existente non sirve. E non sirve porque creemos que foi feito un proxecto con ánimo únicamente electoralista para presentalo xusto antes das eleccións municipais, sin realmente valorar nin a dimensión, nin as funcións, nin o cumprimento da normativa urbanística, que é o primeiro, é dicir, non cumple a normativa urbanística, polo tanto, non ten cabida. E apunta o alcalde, tanto o goberno central como a Xunta manteñen o seu compromiso económico para a reforma da praza.